Pois, si eu fai 3 anos, levo 3 anos ao cargo da banda bueno, é unha banda que ten bastante acollida, xa que fai un tipo de música que é moi aceptado por parte do público, música máis popular, a música de sempre, do repertorio tradicional das bandas, por dicir de alguma maneira. Entón, pois, é unha banda que ten moi boa acollida nas festas populares. E obviamente hai que tratar tamén de abrir e de expandir para acadar un público un poquinho máis xoven tamén, non? Pero, a pesar de que as cousas teñen que ir evolucionando e que está ben o tema das bandas sonoras e da música, digamos, de compositores estranxeiros, tampouco podemos deixar de lado o repertorio de sempre, o repertorio tradicional das nosas bandas, que en definitiva é o que a xente maior pois máis aprecia e que están acostumbrados a escoitar, eso sin dúda.
Pois vamos agora para o mes de diciembre, 5 anos. 5 anos? 5 anos, sí. É unha banda nova? É unha banda nova. Xa houve banda antes, no tempo da guerra houve banda. Pois desfixos, depois houve banda en Bendoiro, tamén. E desapareceu todo. E agora, pois, surgir a banda nova, pois a xente motivouse, cantoulle. É unha anécdota para o pueblo. Bueno, a música dá sempre traballo, sempre está... Hai que estar diario continuo aprendendo. Eso sí. E pois non dá boa xente, non dan traballo. Nos, somos unha banda de unha plantilla de 25 plazas. Despois agregamos algúns amigos e vamos funcionando así.
Ahora xa estamos, ahora xa non vai nada a escapar. Teño que buscar caras bonitas. Pero eu a mellor rompía a cama, non? Sí, que va. Espera que saia. Gregorio xa estuvo foi o que iniciou a banda. Foi que non empecé. Foi o primeiro director. Sí, de toda a vida. Eu empecé na lei xa fai moitos anos. Sí. Dirigín a biblioteca 7 anos e esta fixémoslo desde o principio, verdad? Do principio de todo. Botei 3 anos, 3 ou 3 anos.
está proseguindo. Se fixeran milagros, foi o que che dixen antes. Sácanos guapos, entendes? Xa sei que a cama non fai milagros. Déxame poñer por menos,
Thank you.